Que tal, saúdos? Accidente laboral con final tráxico en Pontevedra. Un veciño de Mourente de 46 anos faleceu tras caer dunha altura de 20 metros. O accidente foi a primeira hora da mañá na parroquia de Marcón. De seguido lles ampliamos esta información antes titulares. Os mariscadores a flote de Cabo de Cruz concentrábanse esta mañá ás portas da Consellería do Mar. Denuncian un trato discriminatorio por parte da Xunta en favor da agrupación de a pé. A praia da Compostela en Vilagarcía xa loce a súa nova imaxe libre do Cadillo. A intención do Concello é instalar equipamentos deportivos desmontables para aproveitar o espazo gañado a esta especie invasora. Xa está en marcha en Pontevedra a Feira do Mel, Meleira. A cita converte a Rúa Serra en todo un escaparate de produtos locais e ecolóxicos. O alcalde de Ribeira presidiu hoxe a recepción oficial aos nenos saharauis que pasan o verán con familias de acollida no municipio. O acto tamén asistiron representantes da comarca de Sogaps, a asociación que organiza esta actividade. A Escola Infantil Municipal de Vilagarcía adianta a Festa da Auga. A súa cativada gozou por todo o alto desta celebración. Estamos nas novas do día, comezamos. Un pontevedrés de 46 anos faleceu esta mañá nun accidente laboral na parroquia de Marcón. O home veciño de Mourente estaba a realizar traballos nunha nave cando, por causas que se descoñecen, caeu dende unha altura duns 20 metros. A Policía Nacional está a investigar o ocorrido. Accidente laboral con final tráxico en Pontevedra. Ao redor das 9 menos cuarto da mañá, un veciño de Mourente de 46 anos falecía tras caer dunha altura duns 20 metros cando estaba a traballar nunha nave situada no lugar de Pazos, en Marcón. Tuvemos un desgraciado accidente en Pontevedra, concretamente na parroquia de Marcón. Un traballador que caeu dun tellado. É unha persoa de 47 anos, creo que estaba facendo un traballo, unha subcontrata, un traballo para Hierros Durán, caeu de máis ou menos 20 metros e faleceu. Segundo informaron dende o 112 Galicia, o traballador pertencía a unha empresa de reformas e servizos e explican que subiu unha estrutura elevada antes de sufrir a caída que resultou fatal. Ata o punto desprazouse unha dotación do 061, pero non puideron facer nada para reanimalo. Era unha persona xoven, 46, 47 anos, que ademais, bueno, pues, era conocido pola miña parte, non? Especialmente a súa muller, e polo tanto, pois, é un día triste, non? Agora a Policía Nacional investiga o accidente para determinar as causas. En todo caso, eu creo que nunca se ten en conta suficientemente as medidas de seguridade e demasiados accidentes laborais, e hai que facer un chamamento a todo o mundo de que sea cuidadoso con esas cousas. Chegamos a tempo a todos os sitios, medidas de seguridade sempre hai, pero a veces se fan os traballos sin ter en conta esas cuestións. Cabe destacar que este é o segundo accidente laboral mortal por unha caída que se rexistra en menos de 24 horas en Galicia. Onte un veciño de Marín de 38 anos perdía a vida en Santiago tras caer dunha altura de 10 metros. Tamén en Pontevedra os bombeiros tiveron que intervir para rescatar unha persoa na senda do Lérez á altura do balneario. Segundo explicou o alcalde, o camiñante esvarou e caeu nunha zona de difícil acceso. Hai tamén un pequeno accidente na senda do Lérez. Unha persoa que iba andando pola senda do Lérez parece ser que esvarou e caeu cerca do río, na pasarela esa peonil que vai da marxen esquerda á marxen dereita desde na zona do balneario. Parece ser que rompeu unha tibia, a tibia e o peroné, e están os bombeiros para sacalo porque está ubicado nun sitio complicado para poder rescatalo, non?
Os mariscadores a flote de Cabo de Cruz levan as súas protestas a Santiago. Un grupo de aproximadamente medio cento de produtores concentrábanse esta mañá ás portas da Consellería do Mar para denunciar o que eles consideran un trato discriminatorio por parte da Xunta en favor da agrupación de AP. Segundo denuncian, a Xunta entregou a este sector o 100% dos bancos productivos cos que conta a confraría, deixando de a flote nunha situación de inviabilidade ao limitarlle as zonas nas que poder traballar. Durante a concentración solicitaron ter unha reunión co propio conselleiro do Mar, Alfonso Villares, para tratar de poñer fin a este problema, o que, segundo eles, el mesmo se comprometeu a solucionar. Tamén pediron a dimisión da xefa territorial da Xunta na Coruña, María José Cancelo, e do xefe do Servizo de Gardacostas de Galicia, Lino Sexto, pola persecución a que se ven sometidos. Apoio total do Concello de Rianxo ás reivindicacións da comunidade educativa do municipio, centrada en dous aspectos principalmente: a falla de profesores e as deficiencias eivas nas instalacións. O alcalde Julián Bustelo confirmou a súa asistencia mañá á marcha convocada polas AMPAs, que partirá da rotonda do Porto ás 12 da mañá. Dende o Concello comparten as reivindicacións que fan as comunidades educativas dos tres principais colexios do municipio, Castelao, Brea Segade e Ana María Diéguez, tanto as referidas ás necesidades de persoal docente como tamén as da reforma das instalacións. Apoiamos as reivindicacións que van poñendo encima da mesa non só agora, senón nestes últimos tempos a comunidade educativa rianxeira en xeral e en particular, neste caso, ademais, moi concretamente, as AMPAs dos tres centros de educación infantil e primaria, ou únicamente primaria. Falo do Brea Segade, do Ana María Diéguez e do Castelao aquí en Rianxo, non? Reivindicacións que teñen dous puntos fundamentais, non? Por un lado, dotar de máis persoal os centros para poder atender tamén as demandas que hai en canto ao alumnado, ben polo número de alumnado matriculado nos distintos cursos, ou por necesidades particulares que algún dos alumnos ou alumnas poidan ter e que requiran desa atención máis específica e dun reforzo en materia de persoal para dar cobertura a esas necesidades. E, por outro lado, o que tamén se ven poñendo encima da mesa é tamén as faltas ou as carencias que os centros teñen, en particular algún deles en materia da propia infraestructura, non? Por esta razón, o alcalde Julián Bustelo agarda que a Consellería de Educación sexa sensible a estas demandas que se están a facer e dé unha solución urxente ás mesmas. Non hai lugar a non cumprir co que se pide, non se pide nada do outro mundo, e, esperemos que a Consellería sea sensible e escoite as demandas da comunidade educativa, que, insisto, ten todo o apoio deste goberno para o que faga falta. O rexedor confirmou ademais a súa asistencia á marcha que terá lugar na xornada de mañá e que partirá ás 12 dende a rotonda do Porto para rematar na Praza Castelao. Apoiaremos, alistaremos non só mañá, senón cando se nos requira, para apoiar aos nosos veciños e, en particular, as comunidades educativas que veñen facendo, como dixo, reclamacións lóxicas, xustas e moi necesarias de atender, non? A praia da Compostela en Vilagarcía xa loce a súa nova imaxe libre do cadillo. Esta mañá, Concello Costas, empresa encargada dos traballos de eliminación desta especie invasora, visitaron o areal. O resultado salta a vista. É ben visible a transformación que ten esta praia. Creo que a vexetación que había durante estes anos non nos permitía ver aos vilagarciáns a dimensión do areal que temos aquí nesta praia. O obxectivo principal era a eliminación do cadillo. Ahora o que hai que facer ou realizar son obras de mantemento. Hai zonas nas que sabíamos que é imposible traballar coas máquinas porque está moi preto do paseo e porque non pode entrar, entón agora hai que tratar de facer un mantemento manual e unha supervisión para que non volva a salir o cadillo, e así estaremos traballando de costas. Cadillo, estaban detectadas en informes previos sobre 700.000 raíces de cadillo, pero a eliminación do cadillo fíxose co decapado da primeira porción de terreo
que estaban previstos 30 centímetros en toda a superficie de playa, en algunhas zonas foi necesario decapar algo máis, eso estendeuse a unha superficie de 65.000, 70.000 metros cuadrados, que se fixo algo máis do previsto, pois alrededor de 15.000 metros cúbicos desa primeira capa que se enterrou nas zanjas que se fixeron. Agora a intención do Concello é instalar equipamentos deportivos desmontables, aproveitando o espazo que quedou libre na praia. Así Varela adiantou que se colocarán porterías e canchas de voleibol para que os usuarios do areal poidan practicar estes deportes. O rexedor recordou que as obras comezaron no mes de abril. Aínda que o prazo de execución inicial era de 5 meses, a empresa responsable conseguiu rematalas en 4. A actuación contou cun orzamento de 500.000 euros achegados por costas do Estado. Ribeira será un dos 5 municipios da provincia da Coruña que se beneficiará dun proxecto piloto da Deputación para mellorar a seguridade nas praias. Realizarase no areal do Vilar. Mediante unha aplicación tecnolóxica desenvolvida pola firma Zeus World, a través dun clic no seu teléfono móvil, os bañistas poderán alertar os servizos de socorrismo de calquera incidencia que se produza no areal, axilizando ao máximo o auxilio e reducindo tamén os tempos de resposta. Na aplicación tamén se ofrecerá aos usuarios información detallada das praias, características, servizos ou mesmo como poder chegar a cada unha delas. A ferramenta permítelle tamén ás administracións a toma de datos que lles poden ser moi útiles á hora de deseñar os seus plans turísticos. Facemos unha pausa para a publicidade e voltamos de contado. A unidade móvil da Axencia de Doazón de Órganos e Sangue estivo hoxe en Sanxenxo. A súa directora Marisa López explicou que o verán é unha época complicada de moita demanda de sangue, de aí a importancia de que a xente se achegue a doar. O vindeiro mércores día 21 a unidade volverá a estar no Concello. Desta volta instalarase en Portonovo. Ao longo do verán é unha época sempre unhas datas complicadas para nós e necesitamos máis que nunca a participación de todos os vecinos e veciñas que queran facelo. Neste intre hai que lembrar que temos o cero positivo, que é o grupo máis frecuente en Galicia en niveles baixos, e o que pedimos é a participación de todas aquelas persoas que queran facelo. Unha obligación nosa de facilitar para un tema tan importante como é doar sangue para as persoas que o necesitan para os hospitales. Por lo tanto, Sanxenxo, sobre todo neste mes de agosto, que hai aquí máis de 120.000 persoas, o normal é que sea un éxito e elas imos estar transmitindo. Xa está en marcha en Pontevedra a Feira do Mel Meleira. A cita que cumpre xa a súa 34ª edición converte a Rúa Serra en todo un escaparate de produtos relacionados ou derivados do traballo das abellas e dos apicultores galegos. Poderá visitarse ata o vindeiro 17 de agosto cun horario de 10 da mañá a 2 do mediodía e de 6 da tarde a 9:30 da noite. Trátase dunha importante cita para o sector que nos postos dos diferentes produtores amosan as súas elaboracións locais e ecolóxicas. Dende o Concello de Pontevedra destacaron o papel que xoga esta feira na promoción económica. Pretendemos de todo isto sempre o produto galego, en que, temos este ano hai un de Portugal, que é a fronteira, que ao final son fronteiras políticas, máis que pero somos irmáns, con tal motivo admitimos. Estamos nunha época un pouco delicada pola tema da vilutina. Este ano, por exemplo, nin esta feira non hai prácticamente mel de eucalipto, non é porque non houbera floración de mel de eucalipto, é que as colmenas quedaron moi debilitadas da vilutina, que o ano pasado foi terrible. Hai moita xente que me estaban comentando que todos os anos ven a mercar mel a esta feira que facemos en Pontevedra, co cual é unha actividade económica importante, é un produto galego, cada vez de máis calidade, cada vez teñen máis subprodutos que teñen que ver coa cosmética, que teñen que ver, en fin, que fan champús, fan cremas, fan cousas con todas as, en fin, o potencial que ten a mel.
O alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, presidiu esta mañá no Concello a recepción oficial aos nenos saharauis que pasan o verán con as familias de acollida do municipio. O acto tamén asistiron representantes da comarca do Barbanza, da Asociación Solidariedade Galega co Pobo Saharaui SOGAPS, a concelleira de Educación Cruz Ribadulla e así tamén como outros membros da Corporación Municipal. O alcalde de Ribeira, Luís Pérez Barral, e a concelleira de Educación Cruz Ribadulla, así como outros membros da Corporación Municipal, recibían esta mañá no Concello os 3 nenos saharauis que pasan o verán con familias de acollida do municipio, grazas ao programa Vacacións en Paz. No acto, o rexedor interesouse pola súa estancia en Ribeira e aproveitou para eloxiar a xenerosidade das familias de acollida. Animar a poboación a que siga sendo solidaria, como xa estamos demostrando a día de hoxe, onde hai familias que acollen durante anos a estes rapaces e rapazas, é simplemente, pois iso, facer un chamamento a que calquera persoa que desexe e que teña un anaquiño de tempo, pois poida acoller a un neno ou unha nena saharaui, porque estou seguro de que vai ser unha experiencia maravillosa e que vai repetir. Moitas destas familias repiten experiencia, animando a máis xente a facelo, xa que resulta, segundo eles, totalmente enriquecedora. Genial, tal que levo repetindo máis de 20 anos. Recomendo a toda a xente que poda e que este interesada que o faga e que, que penso que é genial en todo. Os nenos adaptanse perfectamente, teñen os seus problemillos como teñen os nosos, pero aparte deso, genial en todo. É o segundo verán que acollemos, nós estamos felices de ter a nena na casa, como decías, os nenos, a verdad que alegran unha casa, e nós que non temos nenos pequenos, pois, para nós é unha experiencia maravillosa e animo a máis familias que poidan que o fagan, porque, lles vai a gustar. Os nenos están felices aquí e cando se marchan tamén se marchan felices, eles tamén se teñen ganiñas de ver a súa familia, entonces, todo ben, peor sería que non se quixeran marchar. No, eles aquí teñen de todo, pero que lles falta o máis importante, que é a súa familia. No acto, os 3 pequenos recibiron tamén un pequeno agasallo do Concello en forma de mochilas e outro tipo de material escolar. Este venres Vilagarcía mergullarase na Festa da Auga, pero hainos que xa hoxe comezaron a aquecer motores. Foi o caso da Escola Infantil Municipal de Vilagarcía. Como cada ano, celebraron a súa propia versión desta cita multitudinaria. Con traxes de baños, cubos, globos, pistolas e calquer elemento que se nos poida ocorrer, a cativada gozou intensamente do seu particular anticipo da Festa da Auga. A xornada na escola arrancou de xeito diferente e os pequenos chegaron xa equipados da casa con roupa para mollarse e toallas. O remate da festa xa ben secos, mudaron de roupa e foron trasladados ao comedor para continuar coa celebración deste día diferente. A Escola Infantil Municipal enmarca esta mini Festa da Auga na súa programación de verán. Son todos os da escola, desde os bebés que están na esquiniña aquela do fondo, os de 1 ano que están por esta zona e logo todos os demais son de 2-3 anos e que son os que están que colleron os meses anteriores de vacacións e teñen que vir en agosto porque non están de vacacións este mes, así que, pero facémoslle un mes cheo de festas e de actividades super divertidas. E fixemos moitas experiencias con baleiro, cheo, frío, quente, augas teñidas de cores e como colofón rematamos a semana coa Festa da Auga, que xa vedes que está moi divertida. Falámoslles agora de remo. O Cabo de Cruz acolle este domingo as regatas masculina e feminina da Liga Galega de Traíñas. En xogo estará a 10ª bandeira mariña Cabo de Cruz e a primeira bandeira feminina Club de Empresas CRCC. Na primeira das probas tomarán parte un total de 12 equipos, todos os que integran a Liga A, mentres que na segunda o farán 8. A falla de 3 xornadas na categoría masculina, Ares lidera a clasificación xeral, seguida a pouca distancia por Chapela e Tirán, respectivamente. A Liga Feminina está comandada por Chapela e Cesantes, seguida por Rianxo en terceiro lugar.
Rematamos o informativo de hoxe cunha exposición que pode visitarse estes días no Auditorio Municipal de Rianxo, no marco do Festival de Títeres Titiriberia, organizado pola Asociación Morreu o Demo, e que se prolongará ata o domingo. A mostra recolle unha pequena parte da colección dos investigadores checos Maria Jiráskova e Pavel Jirásek sobre a historia dos monicreques no seu país e que por primeira vez se pode ver en España. Trátase na súa maioría de bonecos realizados en madeira policromada e con vestidos de época que pertenceron a familias de titiriteiros da República Checa entre os anos 1850 e 1950. Quedan coas imaxes desta exposición no marco do Festival de Títeres Titiriberia. A actualidade volve a Canal Rías Baixas o venres. Que desfruten do festivo de mañá.